listo. Opa, xente a boa. Aquí, botando de albariño as plantas, así están, de sanas. Bueno, nos imos a regarnos tamén un pouquiño por dentro, pero de cousiña sana hoxe. Hoxe imos a traballar con verduriñas. Temos unha bechamel aquí feita. A bechamel, eu penso que xa sabedes, non? Mais ou menos é, por 1 litro, andamos xogando según o espesor, pero aproximadamente un 80, 1 litro, 80 gramos de fariña, 80 gramos de manteiga, e xa a temos. Despois que queremos un pouquinho máis espesa, pois baixamos o líquido ou subimos a fariña, e temos as listas. Eu sí que me gusta moito botarlle un pouquiño de noz moscada, despois ao final, e un pouquiño de pimenta e sal. E xa está, xa temos feitas. Cabaciñas. Esas cabaciñas, ca mandolina, e senón a pulso. Eso sí, sabedes que eu poucas veces vos digo, isto está... Pero para mí a mandolina é que como operador de patacas, é algo xa que é imprescindible na cociña. A uso moitísimo. Para facer liscos de todo, sobre todo para traballar con verduras e que non se desfagan, e que é un dos inventos máis maravillosos. Imos a rustrir a cebola, o allo porro e este allo. Unha vez que teñamos rustrido todo isto, engadimos a bechamel, imos cocer unhos chícharos, engadimos os chícharos, engadimos unhos anacardos, que non tedes anacardos, calquera froito seco. Xa sabedes que intentamos meter o froito seco na nosa dieta. Son os mandados que nos mandan os médicos para que non vayamos tanto por ali, non? E o vexo ben. E despois aí imos a facer unha... chaman de mayonesa con allo, pero tamén imos a traballar co produto que hoxe imos a pedirlle a Rafa, que seguro que non lo consigue. Rafa, non terás unhas espinacas por aí? Por suposto, Xoanqui, oído cociña ou oído na rúa, o que queiras. Aquí o reporteiro recadeiro preparado para levarche as mellores espinacas de Galicia. E para iso viñemos ata Silleda, nunha explotación agrícola autosostible, ecolóxica e todo o mellor que hai. É Trasdeza Natur. Benvidos. É só isso, não tem mais jeito, acabou. Boa sorte, não tenho o que dizer, são só palavras e o que eu sinto não mudará. Hola, María José. Moi boas. Que tal? Aquí o reporteiro recadeiro. Hola, encantada. Gracias por recibirnos en Trasdeza Natur. Encantada. Sabes que eu vou a todos os sitios onde está o mellor produto. E aquí tens unhas espinacas. Por suposto, por suposto. Tedes aquí un produto, unha espinaca, que é autosostible, ecolóxica, e por qué? Pois precisamente por eso, porque non ten nada, o sea, decir, é a propia natureza que nos dá o produto. Crece co sol e cos nutrientes que lle dá o propio chan. Eu penso que a Xoanqui vai lle gustar esta espinaca, porque ademais de ser ecosostible, ten tamén un rego natural. Sí, nos regamos dunha auga pura, se pode decirse, das poucas que nos quedan todavía. A auga que utilizamos en este caso é unha lagoa, como estás vendo, estas plantas son unha lagoa de reciclaxe a través dun filtro verde, o sea, son as propias plantas as que depuran a auga. Este peixe que nos din que é un indicador da calidade da auga, o sea, decir, se a auga está boa, pois o peixe seguirá medrando, e de feito sigue medrando. Claro, se o peixe se pon enfermo ou non ten actividade ou morre, a auga está mal. Sí. Sin embargo, vemos que o peixe está activo e crecendo. Sí. Incluso hai ras, porque tamén hai por aí movimento. Sí que hai. Sí que foi colonizándose pouco a pouco con outro tipo de anfibios, sí que a veces veñen libélulas, arrás, un montón de insectos. Que curioso. E de aí, onde vai esta auga? Realmente utilizámola un pouco para os semedieiros ou para simplemente para nós, non sei. Para utilizarla para a auga. Teño unha curiosidade por ver o resultado que dá esta auga. Onde tes a espinaca? Unha espinaca podemos vela, sí. Lévasme, sí. Imos velo. Aquí está a maravilla, aquí está o resultado. Sí, esta é a espinaca. É máis carnosa, ten unha folla moito máis, collase folla a folla, ten unha forma de triángulo, é moitísimo máis carnosa que a espinaca que ves no supermercado. Xa, sí que se nota na textura. Sí. E no sabor podese probar así? Sí. Ten moito máis corpo. Sí.
ten bo sabor, Sí, sí. non sabría dicirvos máis, a verdade, porque tampouco son un especialista catador de espinaca, pero que sí é claro é que é autosostible, ecolóxica, e se Non me alguén, atrevería. algún particular quere conseguir estas espinacas ou algún dos vosos produtos, como ten que facer? Aquí na nosa explotación, simplemente a través da nosa página web. Que é? Aí, www.trasdezanatur.com. Trasdeza Natur, e tedes esta maravilla. Eu vou a coller un puñado para mandarlle ao noso chef, se te parece, María sí, José. encantada. Moitísimas grazas. Vale, che, Xoanqui? Esta espinaca? Perfecto, vamos. Perfecto, pois xa che mandamos un manoxo, vale? Que vaya ben, dá boa conta dela e moitísimas grazas, María José. Nada, vos. Encantada. Ten medo de cargar. Vale, con media folla, ten unha jeta, ten pensado cargar cas espinacas. É un crack, aquí as teño, listas. Bueno, que tal se comezamos? Ben, tixola. Aquí imos a rustrir o allo porro. Non fai falta moitísimo aceite, un pouquiño para engraxar o conto. Listo. Isto xa o teño a man. Isto vai ser a mandolina para cortar aquelo. Pero agora o que imos facer é traballar con estes tres elementos. O primeiro, a cebola, sempre. Faise... Bueno, vedes, esta receta é moi curiosa. A mí gustame moito porque non usamos nada de cor vermello, nin laranxa, se vos fixades é todo verde. É moi bonita. E ademais é moi sabrosa. E gustame. Moi ben. Brunoise. O que é o mesmo. Moi picadiño. Así entendémonos todos, vale? Tal que así. Ben. Vades ver porque vai quedar como unha salsiña dentro da espinaca. É moi agradable de tomar este prato, é moi rico, moi rico, moi rico. Se queredes meter proteína, pois podedes meter, por dentro. En vez de chícharos, pois non sei, se me ocurre, pois a mellor unha salchicha fresca que podemos saltexar, a abrimos, a desfacemos e metemos aí o produto graxo que vai quedar ben. Pero, oye, hai que darlle un pouquiño tamén á berza, e polo verde, apartar un pouquiño, pois mirade, isto, por exemplo, para unha cea así, tomar un canelón destes, pois mira, moi ben. Non precisamos moito máis, non? Despois, se queremos equilibrar a nosa dieta, eso xa depende de cada vos. Xa sabedes aquí que as receitas non son pechadas, prácticamente ninguna. Non sei se faría algunha. Sabedes o que chamamos as receitas pechadas, non? A que non podemos variar os ingredientes, o peso, non sei que. Esas son as pechadas. A que fan os maestros. Defendo moitísimo. Chamo maestros a cantidade de cociñeiros que temos actualmente na nosa terra que son unha auténtica maravilla, que son a nosa bandeira polo mundo gastronómicamente falando. É un orgullo, de verdade, ter os grupos de cociñeiros que estamos tendo, os logros que están facendo, non? Si que é certo tamén que hai algún que di, bueno, tamén o produto, cuidado. O produto, pero hai que saber traballar o produto. E o produto o temos aquí, pero está a disposición do mundo inteiro. É un orgullo telos. Vale, a modiño, Estou chorando xa. Vou baixar ao 4, que se vai facendo así. Botamos aquí un pouquiño máis. Así. Mentres, picamos o dente de allo. Aquí non vos preocupedes tamén moito, Eu fago así porque se fai antes, entón por eso pico. Pero despois, moi probablemente, pasemos polo brazo batedor. Allo porro, aquí temos que ir a lavar un pouquiño, Vou coller un prato para quitar as cousas que non me fan falta e non deixalas por aí estradas. Isto, agora non, pero sabedes o que facemos con el. Isto non o tiramos. Abrimos, pasamos folliña a folliña polo auga, con os dediños, limpamos ben, quitamos esta parte que está xa máis seca, vedes o verde aí? Esta parte que está máis seca, e isto eu
nunha bolsa así, vou metendo as follas e despois o uso para facer un caldo. Fan uns caldos con un sabor pois moi rico. O ollo porro partimos pola metade e vou un momentiño a ver se ten un pouquiño de terra, que penso que non ten. Aquí ten unha pouca, ves? Aí está. Listo. Moi ben. Agora vai para aquí. Eso é. E imos a picar un momentiño aquí. Voulle dar un pouco porque non estou sentindo. Cando non oigo música... Ah, ben. Agora sí. Aí o temos, vale? O ollo porro xa sabedes, enseguida se fai, Hai que ter cuidadiño con ele. Se non queima, enseguida. Ai, canto choro con estas verduriñas. Ben, imos aló. Imos seguir traballando un pouco a cebola. Non queremos que tome cor, Queremos que abrande un pouquiño, sacar o sabor da ceboliña. Aí está. Vale. Cazo para cocer os chícharos. Un caciño, vou a por auga, Este pequeno chega. Os chícharos, uns 6 minutos están listos. Cando están frescos e son da horta, así, como veñen, encántame. Prácticamente non precisan cocción. Cando son tan fresquiños é unha mágoa, porque están moi ricos. Sal, salgamos, imos a salgar tamén a ceboliña un pouco. Ben, isto enseguida colle temperatura. Aquí embarcamos co allo porro. E o allo. Todo verdiño, blanquiño, moi chulo. Vale, voulle dar unha volta antes de botar o allo. Aí está. Podemos xogar con especias tamén aquí, pero sí que é certo que a min gustame moito o sabor da espinaca. Na casa gustanos en xeral o sabor da espinaca. Entón, pois non quero alteralo, así que vai así. Ben, adiante. Aquí atentos, Imos a rustrir isto un pouquiño e imos cocer os chícharos. E vémonos agora, en nada, nun chisco dun ollo. Veña, agora, chao. Chícharos cocidos. Auga fría, non vai a ser que as cañerías aquí sufran, Así que imos para lá. E aquí os temos, listo. E reservamos aquí. Aí queda. Moi ben. A ceboliña, vedes? Xa temos no seu punto. Xa non pode esperar máis. Senón, comeza a rustrir dun xeito que non nos interesa. E agora, as espinacas para dentro. Vale? E mirade, non tiña pensado, pero vou facer unha cousa. Vou ir á neveira e vou coller unha chisca de viño. Con ese pouquiño de viño, o podemos facer así igual. Imos a crear un pouquiño de humedade. Podemos botar auga. É que eu son de viño, que íamos facer, non? Entón non tardamos nada, mira. Viño branco, galego, dame igual. Ribeiro, Goyet, Dello, Alvariño. Mirade, Fora, nada máis. Damos un pouquiño de tralla. Por que o viño? Bueno, primeiro o viño porque sempre dá sabor, non, aos alimentos. Segundo,
Non quero botar máis aceite nin nada, intentamos baixar un pouquiño de graso. Eso pasa como nos woks, o que vos gusta traballar nun wok e facedes as verduras saltexadas a un lume forte con un pouquiño de graso, vedes que chega un momento en onde se deshidratan tanto que comenzan a queimarse antes de que estén cocidas. Por eso, traballase tanto, sempre hai que ter a man un pouquiño, un cun con un pouquiño de auga ou de caldo, para apagar, para que non colla tanta forza. Depende, botamos 2 cullaradas, pois nunha tixola onde está a tope, esas 2 cullaradas van desaparecer en nada, en segundos, vanse evaporar. Polo tanto, vamos deixar, parécenos que está moi seco e tal, pensade antes de volver a meter un graso, pensade se podemos facer e humedecer con auga, ou neste caso con un pouquiño de viño ou de caldo. Aquí un caldo de verdura ou de ave quedaría perfecto, Vale, as espinacas, canto as cocemos? Canto tempo cocen unhas espinacas? A mesma, a reflexión. As espinacas podemos comelas en cru. Se collemos e nos puñemos a facer nun campo de espinacas vai nos sentar mal, pero como todo, entendes? Pero unhas espinacas, unha ensaladiña de espinacas metendo unhas follas e tal, pois nada, pois moi ben. Polo tanto, a partir de aí, o xusto, se vos queredes máis brandiña, pois meterlle 5 minutos, 4 minutos, se queredes manter así, canto menos se fagan, pois máis conservan as súas propiedades. Eso tamén é moi importante, ao facer de xantar. Pensando en nós, pensando nos nosos. Cantidade de grasa, tempo de cocción, alimentos en cru moi importantes, cada vez os médicos como sigan así, comede todo un cru e tal, entón, para que estamos os cociñeiros, logo. Vai chegar un momento que xa veredes, é así. Ben, para min están, listo. E agora que incorporamos a salsa bechamel. Ben. Eu creo que máis ou menos vai a metade, ou non sei, a ver, o que pida. Algún dirá, aí relas un pouco de queixo do cebreiro e queda verdade como un puño. Certo. E queda fantástico, verdad. Pero hoxe deu meu rollo vegetariano. Algúnha vez tiña que ser. Vale. Non, home, non todo vai a ser carnes e pescados, entonces vamos a traballar con estas cousiñas tamén. Non sabedes o arrecendo que hai aquí agora mesmo, Ao misturar xa as especias, a pementa, a noz moscada, 2 culleradas máis. Aí. Aí. Xa temos cocida, polo tanto, me refiro a bechamel, xa temos ben pasadiña a fariña. Listo. E listo. Vale, de aquí isto vai a un vaso batedor. Aí está. 0. Apartamos do lume. Temos isto aí. Ben. Collemos o vaso. Aí. Collemos o brazo batedor. Vou quitando cousiñas daqui. Ben, a tixola. Intentamos meter todo isto aquí sin que nos caiga nada por fora. Eso vai para xente como eu. Chámanos os torpóns. Os torpóns, que somos torpes. Precisamos de máis tempo para facer as cousas. Non somos áxiles, pero estamos aí, dando todo. Encántame cociñar, encántame. Aí vai, para dentro. Estou sorrindo porque encántame esta receita, é moi rica, Está che bo, de verdad que está che bo. E ademais isto, pois, para unha cea, tomar aquí un canerón así de verduriña, pois mira, ademais de estar rico, senta ben no bandullo e na conciencia, pois que mellor, non? Digo eu. Que mellor. Moi ben. A pía.
Aí vai. Ben. Isto vai a ir para dentro. Isto vai ser parte do recheo. Ahora imos a complementalo. Imos darlle un sabor aí torradiño, moi rico, cos anacardos. De verdade que isto dan ganas agora de meter unha cullerada aquí. E os que me dixeches, oye, bótalle queixo, tedes razón, eh? Se botades un queixo aquí o aromático, un San Simón da Costa destes afumado, pá! Sen máis, quieto, parao. Aí vai. Vale. Vale. Aí vai. Listo. Aquí, os chícharos. Embarcamos con eles para dentro. Algún tiña que caer. Torpón, que eles un torpón. Algún tiña que caer. Para dentro con el. Fora. Unha culler. Vou desenchufar. Non, que faime falta para agora. Non a vou tirar, porque imos a facer a llonesa. Con cuidado de non romper os chícharos, vale? Non sei se sería mellor quítalo de aquí. No, vai ben. Vale. Oh, cousa rica, por favor. Oh, que ben ule. De verdad que teño ganas de facer así. Non se pode, agora non se pode. Vamos. Froitos secos. Son anacardos, pero digo froitos secos porque isto con uns cacahuetes tamén quedan moi ben. Unas améndoas torradas. Quedan de escándalo. Se queredes machucalos moito, bueno, pois, colledes e metedes nun morteiro. E xa machucades un pouquiño máis. A mí, como me mola toparme por aí polo medio, algún anaquiño por aí, se vos fixades no momento que cortamos, tamén aparece pó. Ese pó vai a mesturarse ben con todos os ingredientes, polo tanto vai lle dar sabor a toda esta salsiña, sabedes? Máis cousas. Isto, con pasta, cocedes unhos macarróns. Vale, facedes isto. Mesturades por riba e non precisades ningún biste, eh? Vades moi ben, tamén. Con pasta queda perfecto. E aí sí que despois, unha vez que teñamos todo mesturado con pasta, con esta salsiña por riba, e relamos un parmesano por riba, bah, brutal, brutal. Así quentiño, ademais, para que o parmesano se desfaga e se misture. Así que outra idea máis. Receitas de nevera. Receitas co que temos. Bueno, pois os anacardos tampouco é moi... é de telos en día, por eso repito, é que dá igual. E se non lle botades anacardos e ningún froito seco, pois así vale perfectamente. Pero sí que é verdad que son complementos, pois como o queixo que falamos antes, como isto, vale? Moi ben. Imos a ver como vai isto. Aí vai. Adentro. Vale. Vale. Mesturamos un pouquiño todo isto. Isto vou deixar para despois. Porque mellor boto uns pouquiños despois, sabedes? Ui, que contento estou, Dios mío querido. Que ben, que ricura. Aí está. Listo. Vale. Trapazo. Fora, fora, isto fora. De acordo. Mandolina. Teño lavadas, eh? E o primeiro que fago, cando chegan aquí as verduras, quieto. Abrimos a mandolina. Cortamos. A primeira desfacemos dela, eh? Esta primeiras non vai salir. Entón desfacemos dela. Esta temos que plegar así. E a partir de agora sí que xa empezan a valer, eh? As tiras. Vedes, non? Estou levantando para que vexades como é o chollo.
Cuidadiño cos dedos, que xa dixemos que esta receita queríamos vegetariana, que non leven carne. Ben. E agora, con isto, imos a descartar estas primeiras, que iso nos vale para unha crema, pero estas de aquí, imos facer así. Unha para o norte, unha para o sur. Vale. Botamos aí. Despois co gratén. Está boísimo, boísimo. Ben. Aí vai. Vedes? Onde está o conto? Quieto. Aí. E aí. Eso é. Unha fonte para o forno, que debería de ter por aquí. Aquí teño unha. A ver, que as fixen outro día, máis ou menos, é esta a medida. Iso é. 1, 2 e 3. Aí vai. Imos montar outra. E imos fornear. E vémonos agora. Veña, compañeiros, hasta agora. Ben. Temos a mayonesa, que non é outra cousa que facer unha mayonesa, darlle a batidor e punto. E despois lle botamos 8 folliñas de, neste caso, de espinacas. Danos este color verde precioso, danos un sabor diferente xunto co allo, un toque así, o que chaman ahora o rock and roll. Aquí o que fixen foi cunhas follas de espinacas fritinas en aceite, botelle sal, sin máis. Non ten nada. E agora xa teño o forno co gratín a tope e imos a cubrir. Mirade, así, con esta mayonesa, as dúas. E listo, deixádeme meter no forno, gratinar. Cando estedes no gratín, non sin separarse do forno, vale? E no momento que tome un pouco de cor, o temos listo para comer. Vémonos agora. Chao. Nunha tixola rustrimos a cebola, o allo porro e o allo. Engadimos as espinacas e cando mermen incorporamos a bechamel. Pasamos polo brazo batedor e engadimos os chícharos cocidos e os anacardios picados. Cortamos en liscos a cabaciña, montamos os rolos, cubrimos coa mayonesa e gratinamos. Empratamos cunhas follas fritas de espinacas e listo para comer. O recheo con espinacas, anacardos, calquer froito seco, dalle ese saborciño torrado. Despois, o gratinado moi simpático, con medio dente de allo. Non vos pasedes co allo, porque senón eso xa convertese demasiado. Mais a espinaca, riquísimo. E despois, paramos nos seus 30 segundos, 40, para frixir esas folliñas e temos un empratado que isto, para comelo así, cos ollos. Vémonos, ata outro día, amigos. Chao.